A Casa Cornide é un edificio único en Galicia. Agocha un patrimonio material e inmaterial moi valioso, dende a súa arquitectura á pegada da figura de José Cornide, un dos primeiros intelectuais laicos galegos do século XVIII. Estes son algúns dos argumentos que Alfredo Vigo Trasancos expón no seu informe para que a Casa Cornide sexa declarada ben de interese cultural. Los argumentos para tratar de declarar BIC la Casa Cornide no solamente estriban en el hecho de que sea un edificio de importancia arquitectónica, que la tiene por ese carácter único que tiene, ¿no? Y también por todos los adornos que conlleva su propia arquitectura, porque hay que tener en cuenta que tiene también unas mesetas de los balcones extraordinarias, unos hierros artísticos del primer nivel, es decir, que suma muchos elementos que de por sí son muy atractivos y que también son diferentes al resto de las arquitecturas que Galicia suele tener en ese momento. Pero es que además también añadiríamos todos los fantasmas históricos que el edificio tiene, es decir, quién la mandó a construir, los habitantes que la habitaron, sobre todo la figura de José Cornide, que es uno de los intelectuales más relevantes del siglo XVIII. Con todos os argumentos técnicos recollidos no informe de Vigo Trasancos, o Concello da Coruña inicia o trámite de declaración da Casa Cornide como BIC. Dúas semanas despois, o Parlamento de Galicia apoia por unanimidade a proposición non de lei para axilizar que a Casa Cornide sexa declarada ben de interese cultural. Bueno, agradecemos o apoio parlamentario que ten esa solicitude que iniciamos dende o Goberno municipal para precisamente a recuperación da memoria histórica. Quero lembrar que temos unha concellería específica para memoria histórica, que é un dos compromisos do noso goberno e que levamos no noso ADN. Ese apoio parlamentario pois nos dá todavía máis ánimos para continuar co expediente, que xa solicitamos a declaración como ben de interese cultural, e o que agardamos é que a Xunta canto antes resolva, acredite que é un ben singular, un ben de interese cultural pola súa configuración histórico-artística, pola súa propia arquitectura, polo seu deseño, un informe que fixo o profesor Vigo Trasancos, perfectamente elaborado e fundamentado, e que será ese primeiro paso para impedir que os francos sigan facendo negocio dos bens expoliados, esa casa recordemos que está á venta, e sobre todo que podamos recuperar para o patrimonio público aquelo que nunca debiu saír del, neste caso a Casa Cornide, que con esa compraventa dudosa e de dudosa legalidade, pois se fixo hai moitísimos anos para darlle esa residencia, regalarlle esa residencia á familia Franco. Agardamos que canto antes se resolva o expediente para presentar esa demanda e recuperar un ben histórico que ten que pertencer á cidade da Coruña. Agora queda agardar a resposta da Xunta. Entre tanto, a Casa Cornide, propiedade da familia Franco, atópase en venda. A través das fotografías que ofrece a inmobiliaria pódese albiscar o seu interior. El interior de la casa es lo que yo no he podido visitar de manera personal, con lo cual solo nos podemos valer de aquellas fotografías que acaban de salir y que hemos visto todo a través, diríamos, de la inmobiliaria, que acaba de sacarlas un poco al público, y en consecuencia eso es lo que yo conozco de la casa, más algunos planos que se han conservado, que paran en el archivo municipal y que evidentemente también son de acceso público y por lo tanto he tenido conocimientos de ellos, ¿no? Podría decir que la casa por dentro en su gran mayoría está totalmente reformada. Está totalmente reformada a partir del año 63-64, cuando la casa la adquiere Barrié en el 62, se la traspasa a la mujer de Francisco Franco, a Carmen Polo de Franco, y en ese momento, lógicamente, ya se hace una reforma muy importante para habilitarla para residencia de Carmen Polo. Y yo me imagino que eso es lo que se conserva en la actualidad, básicamente de todo. A Casa Cornide chegou á familia do ditador a través de varias e dubidosas operacións administrativas que implicou a diversas institucións durante o réxime franquista. E o proceso consistiu en que a casa tiña que volver a ser propiedade do Concello, o Concello aprobar unhas bases de poxa para sacala á subasta pública, e nesas bases establecer unha serie de cláusulas que fixera nada atractivo que alguén quixera puxar pola casa porque se poñía en condicións leoninas, si. Establecendo bueno, unha serie de salvedades en función da persoa que acabara tendo esa adxudicación, non? É dicir, si se trataba dunha persona de abolengo, podía o pleno acordar, pois, eximila de todas esas cláusulas leoninas que se poñían nas bases da poxa. Pedro Barrié de la Maza foi quen se fixo coa Casa Cornide nesta poxa para logo cederlla a Carmen Polo. Ao igual que no caso do Pazo de Meirás, estes singulares edificios representan o espolio e a impunidade dos Franco, pero tamén a súa fin.